o Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia como unha ferramenta para a acuicultura. Galicia é unha terra que vive fortemente vinculada ao mar dende un punto de vista económico, social, medioambiental e tamén cultural. É por iso que algúns problemas do medio mariño, como por exemplo os cambios de salinidade ou a contaminación, poden afectar notablemente a unha parte importante da sociedade. Todas aquelas actividades económicas, profesionais e de lecer que se desenvolven no mar necesitan información e predicción do seu estado para poder levarse a cabo con seguridade e obtendo o máximo beneficio dunha forma sostible e resiliente. E como pode a Xunta de Galicia facilitar unha información oceanográfica de calidade que axude a quen a necesite? O Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia traballa a diario para unha toma de datos do medio mariño de calidade que sirva de base para xerar prediccións diarias do estado do mar e coñecer a súa evolución a longo prazo. Ademais, desenvolven servizos e produtos específicos para certos sectores. O Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia serve en tempo real información das plataformas automáticas despregadas polas Rías Baixas, das estacións meteorolóxicas costeiras, da rede externa de radares de alta frecuencia e das estacións oceanográficas das principales zoas productivas. Desenvolve modelos predictivos meteorolóxicos de ondase e oceanográficos de toda a costa de Galicia e de moi alta resolución para as Rías Baixas e Golfo Vártabro, para coñecer cal vai a ser o seu estado. Ademais, preocúpase de que a información chegue da forma máis acadada posible aos usuarios finais de perfís moi diversos, mediante o desenvolvemento de aplicacións ou produtos específicos como Percegurú ou os boletíns do estado do mar. Próximamente, ademais, iniciará pequenos cursos formativos para acompañar as usuarias finais no uso das diferentes ferramentas e así poder sacarlles un mellor partido. Moitísimas confrarías de pescadores e agrupacións de mariscadoras xa fan uso diario da información do Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia para poder levar a cabo a súa actividade profesional de xeito máis efectivo. Porque cunha oceanografía operacional de calidade gañamos todos.